Pois ben, vamos a empezar entonces co tema do polimorfismo. Vale? Este tema é unha das partes importantes da programación orientada a obxectos. Vamos a ver estas cuestións. Digo, repito, é unha das partes importantes da programación orientada a obxectos. Hai outros, este tema está relacionado con outros que tendes visto ou que temos visto hasta agora, como son a herencia, clases abstractas, interfaces, clases concretas. Está relacionado moito con este tema. Entonces, ao principio da clase vou ir facendo un repaso de isto e precisando algúns conceptos que son moi relevantes de cara ao polimorfismo. E despois entraremos a ver que é o polimorfismo, que en sí mismo é un concepto que en Java se desenvolve dunha forma, vale? Pero o importante quizás é o concepto e saber como en Java se desenvolve. E ben, relacionado co polimorfismo, veremos o que é o matching dos métodos, o binding dos métodos, que é cada unha desas cousas, que son as partes claves de como se desenvolve o polimorfismo en Java. E despois, como a última parte deste tema, un pouco relacionado, non é directamente polimorfismo, pero está relacionado as cuestións de casting e de boxing, que son conceptos de conversión de obxectos dunha clase a obxectos doutra ou de tipos primitivos a obxectos de clases wrapper, as clases integer, character, etc. Vale? Vamos a empezar, entón, bueno, por último temos aí o tema dos genéricos, que vimos un pouco cando falamos do Java Collection Framework, das clases do Java Collection Framework, por exemplo, que tiñamos un array list e indicábamos que era de strings ou de persoas. Eso son os genéricos, e o que facemos aí é parametrizar esas clases para que traballen con obxectos dun tipo determinado. Bueno, está tamén relacionado con isto do polimorfismo, vale? Ben, a programación orientada a obxectos ten tres pilares fundamentales, falase de tres pilares. Por un lado, falamos da encapsulación, vale? A encapsulación caracterízase porque vamos a ter variables que podemos declarar como privadas ou protegidas a nivel de paquete, ¿no? Ou públicas. Desa forma, conseguimos que esas variables ou eses métodos só poden ser accedidas desde certas clases e non desde outra, ¿no? Con isto que conseguimos ao final, o que se busca é tratar de simplificar o código, de forma que saibamos que certas variables ou que certos métodos só poidan ser modificados desde certas clases, vale? Outra dos pilares da programación orientada a obxectos é o tema da herencia. Vale, a herencia fai referencia a que podemos ter unhas clases de máis alto nivel, máis abstractas, das que heredan ou especializan outras clases máis concretas, e nese proceso de herencia pois van a ter a súa disposición as mesmas variables e os mesmos métodos. Vale? E o terceiro pilar da programación orientada a obxectos é o polimorfismo. Ben, víchedes os dous primeiros, víchedelos en código, e estou vos falando un pouco do concepto en sí mismo, non? Encapsulación, poder ter encerrado, herencia, poder especializar, copiamos ou quedámonos con partes comuns e detallamos outras partes. Isto é conceptual en Java,
faise dunha forma, non? Pero hai outras linguaxes de programación orientadas a obxectos, C++, por exemplo, que o fai de outra forma e sigue sendo orientado a obxectos. Vale? Quero distinguir entre o concepto e a implementación, non? E o concepto é ese. O concepto do polimorfismo é que dous obxectos poden ter o mismo método, pero ese método que se chama igual, que ten os mesmos parámetros, fan cousas distintas en cada un dos métodos. Vale? Este é conceptualmente a idea do polimorfismo. Ter os mesmos métodos, pero dependendo do obxecto co que se traballe, fan o resultado de invocar ese método en distintos obxectos é distinto. Co que levades visto, xa hai un exemplo claro de polimorfismo, é o método toString. Vale? O método toString está na clase Object. Na clase Object, o método toString imprime a clase de obxecto e o hashcode do obxecto, non? En cambio, vos implementaxedes clases como persoa, donde sobreescribíades ese método e facía outra cousa, non? Ou podíades ter implementado outras clases sobreescribindo o método toString e faría outras cousas, vale? Pois a idea do polimorfismo non é máis que esa, que o mismo método que ten o mismo nome, os mesmos parámetros de entrada, os mesmos parámetros de saída, a hora de invocalo en distintos obxectos fai distintas cousas, vale? Por iso vende moitas, morfo, formas, non? Hai dous términos relacionados co do polimorfismo que son sobre a sobreescritura ou a sobrecarga de métodos. A sobreescritura refírese a que temos o mismo método, pero con distintos parámetros. Vale? E a sobrecarga, que é o que facemos realmente no método toString, é ter o mismo método, cos mismos parámetros, pero con unha implementación distinta. Vale? Son dúas formas distintas de volver a utilizar un método. E o que facemos no polimorfismo é sobrecarga, vale? Sobrecarga de métodos. O mismo método, cos mesmos parámetros de entrada, cos mesmos parámetros de saída, volvémolo a redefinir. Redefinimos a implementación, que é o que fai. En vez de sacar unha mensaxe co nome da clase e o hashcode, pois sacamos unha mensaxe que a idade da persona, o nome da persoa, etc. Non? Dime. Non tan clara como a sobrecarga. Vale, veremos, ao mellor poderíamoslo relacionar, pero o que é directamente o polimorfismo está relacionado coa sobrecarga. Un exemplo de sobreescritura, cal sería? Porque sobrecarga é, por exemplo, o toString. Sí. E de sobreescritura que cambian os parámetros. Por exemplo, hai outro dos métodos que vimos en prácticas que é equals. Equals devólvenos un booleano, un tipo primitivo booleano, e pasábamoslle un obxecto da clase Object. E penso que en persoa, na clase persoa, sobrecargamos este método. Sobrecargarlo sería ter esta mesma declaración do método. Sobreescribir era un exemplo do que facíamos.
que é pasarlle outro tipo de parámetro. Vale? Neste caso estaríamos sobreescribindo, non sobrecargando. E xa vimos en prácticas, nalgúns casos, non sei se vos pasou, que isto tiña implicación, porque despois os métodos que hai na clase collections para ordenar ou para ver si existe dentro de un array list un elemento desa clase, con este método sí funciona, pero con este no. Vale? Pero iremos vendo pouco a pouco, sí. Entón, o método, por exemplo, compare-to, realmente non é subescritura, é sobrecarga. É unha sobrecarga, sí. A veces, a mellor despistámonos cando falamos, non estamos pensando no que é exactamente, pero debemos ser máis cuidadosos e falar, sí, con propiedade. Para que funcionen esos métodos, para que sigan funcionando os métodos da clase collections, temos que facer sempre sobrecargas. Precisamente cando facemos sobreescrituras é cando non funcionan, porque precisamente vai a buscar o método ese, vale? O que teña exactamente eses mismos parámetros. Vale, e vamos a ver como todo isto está relacionado con polimorfismo e como funcionan os programas en Java, non? Ben, antes de chegar aí, vamos a ir paso a paso recordando todo o tema da herencia, non? Que xa o tendes visto, pero vamos a facer un repaso porque nos vai a servir para situarnos. Bueno, a herencia en Java, pois, o que nos indica é que podemos especificar clases que se especializan noutras clases, non? A modo de exemplo, pois ocórreseme, pois a mellor plantexar unha xerarquía tal que esta, que teñamos un automóvil vale, que pode ter unha clase por enriba da que especializa, que sexa vehículo, vale? E de automóvil poderíamos ter outras subclases, como poderíamos ter un deportivo, un vehículo todoterreno, non? Poderíamos ter outros tipos de vehículos. Por exemplo, poderíamos ter unha moto, ou un camión. Vale. Cando falamos de xerarquías de clases e clases que estenden a outras, identificábamos distintos tipos de clases, non? Bueno, aquí falamos na transparencia, aí falamos de superclases e subclases, unhas clases que estenden de outras. Vehículo sería superclase de todas estas outras clases, deportivo sería unha subclase de automóvil e tamén de vehículo, vale? Despois chegábamos a falar de clases abstractas e de interfaces. Vale, coñecedes estos conceptos, non? Ben, aquí, por exemplo, se vamos a analizar esta xerarquía, vehículo parece unha clase abstracta, non? Unha clase da que quizáis non podamos crear instancias, porque lle faltan detalles de que tipo de vehículo é, cales son as súas características, como se desplaza, etc. En cambio, un deportivo ou unha moto ou incluso un automóvil podríamos pensar que temos clases concretas, non? Bueno, entonces en Java, pois, dous dos conceptos que xa manexamos son, por un lado, clase concreta, por outro, clase abstracta. A diferencia entre unha e outra é que na clase abstracta non vamos a ter implementación de todos os métodos, vale? Entonces, o que sabemos é que non podemos crear instancias desa clase, pero eso
non é o mismo que dicir que non se poida haber instancias desa clase. Vale? Temos... Vamos a volver por aquí. Como tendes na transparencia, me parece, está aí claro. Das clases abstractas non podemos crear instancias, pero sí pode haber instancias. Por que pode haber instancias? Porque da clase vehículo, aínda que non podamos crear instancias, todas as instancias que teñamos de deportivo, todoterreo, moto, automóvil ou camión, tamén son instancias de automóvil. Vale? Este é o razoamento, vale? Non podemos crear instancias, pero sí podemos ter instancias. De feito, existen instancias. Dime. Non sei que é unha instancia. Unha instancia é un obxecto dunha clase. Unha instancia é un obxecto dunha clase. Por exemplo, a clase automóvil ou a clase todoterreo, pois podemos ter os Land Rovers, que sería unha especialización de todoterreo. E despois o todoterreo que poida ter unha persoa con matrícula Madrid e tal, esa é a instancia, é o obxecto. E de feito neste caso, se chegamos aquí, pero non é claro, non? Todas estas clases de aquí para arriba serían clases abstractas. E a clase Land Rover sería a única que realmente é unha clase concreta. Vale? Porque todoterreo podemos ter varios tipos, varios modelos, pero que existe realmente é cada un deses modelos. Non se poden crear. Vale. Igual que nas clases abstractas se poden ter constructores, pero van a haber métodos que non estén implementados, variables que non estén implementadas, e por tanto non se poderán crear obxectos desas clases. Crear obxectos, crear instancias. Vale. Estas aclaracións de conceptos son moi importantes que máis preguntedes, porque a veces falo pensando que xa sabedes e igual non está claro. Entonces está moi ben, moi pertinente a pregunta. Vale. Entonces as clases abstractas temos eso, temos as clases, clase concreta, que o exemplo claro sería Land Rover, vale? Despois temos o concepto de interfaz, que o concepto de interfaz o que nos ven a indicar é un conxunto de métodos que podemos utilizar, vale? Non nos dá a implementación de ningún dos métodos. Entón, ben, ao mellor non queda moi claro cal é a función das interfaces hasta este momento. Agora que vamos a ver o polimorfismo, que vamos a ver outros exemplos, xa o vamos a utilizar máis. Vale? Neste exemplo, a min ocorreseme poñer unha interfaz que pode ser que un vehículo que poida ser lavado nun lavado automático. Vale? Lavable out, póñese. Todos estes vehículos poden ser lavados en lavados automáticos? Os camións, non? Os todoterreos, os deportivos, automóviles, sí. As motos, non. Ben, hai un programa na televisión desto de American Chopper, bicho, vedelo. Pois aí si mostraron un lavado automático para motos. Entón, ainda que poida parecer un pouco raro, vamos a poñer que sí. Entón, en Java unha das cousas que temos é que a herencia non pode ser múltiple. Non podemos ter unha clase que herede de dúas. Pero sí podemos ter unha clase que herede doutra clase e que implemente as interfaces que queiramos. Entón, unha forma de dicir que o automóvil e que as motos pois poden utilizar un lavado automático, pois é declarando unha interfaz
e dicindo que implementan esa interfaz. Eso faríamoslo así, vale? E iso que nos indica é que tanto moto como automóvil van a implementar os métodos que están na interfaz lavable automática, vale? Ben, das interfaces tampouco podemos crear instancias. Entonces temos vale, eso sería o resumen ao que quero chegar. Pero podemos ter obxectos de clases concretas? Sí, claramente, non? Sí, existen obxectos. Existen obxectos das clases abstractas? Sí, sí existen obxectos, porque un Land Rover é un obxecto da clase vehículo. Unha moto calquera é un obxecto da clase vehículo, vale? Existen obxectos das interfaces? Sí, sí que existen, vale? Este é, ao mellor, un punto moi contradictorio. Pero se pensamos en relación a clases abstractas, igual non tanto, non? Existen todos os obxectos que haxa dunha clase son realmente obxectos tamén das interfaces que se implementan nesa clase. Vale, isto o normal é pensar que non, pero xa vos digo que sí que é posible, vale? E agora é posible porque así o decidiron en Java para que funcionase como linguaxe orientada a obxectos, vale? Non é o mellor o natural, pero procurando eso, procurando que funcionase o tema do polimorfismo. Entonces, vale, entonces tenemos claro isto, eso é o primeiro punto dentro dos conceptos que tiñamos na herencia, que nos vai servir de punto de partida para ver como funciona o polimorfismo, como se desenvolve o polimorfismo. Vale? Temos claro isto, non? Entonces, vale. Vamos a empezar entonces agora a ver un exemplo dun programa en Java no que se utiliza o concepto de polimorfismo. Vamos a borrar por aquí. Ben. Ben, aquí temos na transparencia un exemplo, é unha aplicación que realmente fixen eu no meu proxecto fin de carreira en Java, que é unha pizarra virtual. É como unha aplicación de debuxo, pero ao mesmo tempo ten unha parte de comunicación en rede similar a un chat, de forma que varias persoas poden estar vendo a súa pizarra, a esta mesma pizarra, en distintos ordenadores, en distintos navegadores, pero un applet, vale? E estarían vendo o mismo. A aplicación en sí o que permite dibuxar, facer figuras xeométricas. Figuras xeométricas que están nunha paleta de figuras. Entre outras paletas, pois había unha paleta cos elementos típicos dos diagramas de fluxo, non? Vale, os rombos, os cuadrados, os óvalos. Entón, para programar isto, o que fixen no seu momento é ter partir dunha clase abstracta que se chama FigGeo.
da que despois podía heredar, especializar clases máis concretas. Por exemplo, había unha clase para cadrado, outra para círculo, ou triángulo. Realmente, se vedes na paleta, pois hai moitos máis obxectos, cada un deses, bueno, en vez de falar de obxectos, elementos, cada un deses elementos estaba representado por unha clase, de acordo? En figura xeométrica tiña unha serie de características comuns a todos os elementos. Por exemplo, había a posición onde estaba situado. Todos os obxectos pois teñen como un centro simbólico, un centro físico, máis ben, que ven determinado por un punto X e Y, unha coordenada X e Y. Despois había tamén a cor do obxecto, de que cor se iba a pintar. Outra das características era se o obxecto iba a estar recheo dunha cor ou iba a ser transparente. Vale. E había outros métodos, aparte destas variables comuns, na clase abstracta había métodos de tipo pois desplaza ou dame o método toString, vale? Esos estaban todos en Figeo. Pero despois, cada unha das figuras pois tiña características particulares relativo pois ao cuadrado, cales son as súas dimensións, o largo e o ancho, o círculo, cal é o seu radio, o triángulo, pois onde quedan os puntos dos vértices do triángulo, vale? E sobre todo, había un método pintar que tiñan que implementar todas as figuras. Pintar o que fai é representa a forma da figura xeométrica. Vale? Ese método pintar, como está en todas as figuras, declaraba no clase abstracta Figeo, pero non lle daba a implementación en Figeo, daba a implementación nas clases concretas. Vale? Ben, vamos a seguir vendo polas transparencias, donde tendes exactamente este mismo exemplo e donde están os métodos estes concretos. Aquí tendes, por exemplo, en Figeo, que tiñamos dous constructores, un constructor sin parámetros e outro constructor con datos relativos ao orixen, o punto de orixen, se está recheo ou se non, o color, e os métodos que están implementados. Non sei se vendes ben a transparencia. Igual non, non? Refleja bastante. A ver. Si un pouco mellor. Sí. Ben, e outros métodos onde temos métodos get e set para acceder ás variables que son privadas, vedes? Fixadevos que temos menos para representar variables privadas, almohadilla para representar métodos protected, e temos o símbolo máis para representar métodos públicos. Entonces, por cada unha das variables que son privadas, temos os métodos get e set. E despois temos algúns métodos que están en cursiva, que o que indica é que só están declarados, pero non están implementados. E eses métodos son métodos comuns a todos os que teñen que implementar todas as clases concretas que hereden desta. Estes métodos son, por exemplo, pintar, que é o que vos decía, como se pinta, contiene, para saber se un obxecto contén un punto determinado, pois dependendo se xa un círculo ou un cuadrado, a implementación ten que ser distinta, non? Solapa, para saber se dúas figuras se solapan, ou get area. O método get area, pois dependendo de que tipo de figura sexa, pois farase dunha forma ou de outra. Vale, todos eles están en cursiva e todos eles se teñen que implementar nas clases círculo, rectángulo e triángulo. Vale, o que faremos aí será sobrecargar eses métodos. Aínda
Aínda que realmente non podemos falar de sobrecargar porque eses métodos non están implementados na clase abstracta. Non é como no caso de toString, que toString sí está implementado en Object. Neste caso non están implementados, o que lle estamos dando, vamos dar unha implementación, vale? Entonces, temos esta xerarquía de clases, temos clase abstracta, estas clases concretas, e temos estes métodos que non están implementados, vale? Entonces vamos a ver como podría ser a implementación da clase abstracta. A implementación da clase abstracta, pois temos aquí declarados como privados as variables que decíamos, declaradas como protected os constructores, os métodos públicos getColor, setColor, isFillet, setFillet, getDate e faltaríanos o setDate. Dime. Una interfaz para llevar métodos abstractos. Sí. Entonces, realmente lo que hicimos antes de la superclase, bueno, de tal, lo podías poner como interfaz, ¿no? Lo que estaba en abstracto. A ver, cando defines unha xerarquía de clase, realmente podelo facer de distintas formas. A decisión, pois, as decisións que tomas van ter implicacións despois respecto a como poidas implementar dunha forma ou de outra. Lóxicamente, pois, dependendo desas implementacións que queiras facer, haberá declaracións que poidan ser máis acertadas que outras. Vale? De que depende? Pois do que necesites implementar, vale? De eso depende. Realmente, esa é parte difícil da programación orientada a obxectos, o diseñar as clases, decidir que isto vai ser unha interface ou unha clase abstracta ou unha clase concreta, porque para eso non hai reglas claras, digamos, non hai como, pois en Java podemos sobrecargar clases, podemos implementar, por eso sí sabemos o que podemos facer ou que non, pero no deseño é un pouco máis arte, non? Todo. A decisión do diseñador. Precisamente o que estades facendo agora no programa proxecto, que foi o diseño, pois tendes que tomar esas decisións. Que poñedes nunha interfaz, que poñedes nunha clase abstracta, que poñedes nunha clase concreta, e veredes que despois eso ten as súas implicacións, non? Como norma xeral, principio do cal despois se adoptan todas estas desenvolvementos, se chega a isto, o que se intenta na programación orientada a obxectos, en xeral, na programación estruturada tamén, é que aquelas partes comuns que poidamos ter no código, se as teñamos só unha vez, que non se repita, vale? Este concepto, a nivel de clases, de implementación de métodos, pois está bastante claro. Se pensades agora na clase, na interfaz comparable, que despois lle damos unha implementación ao método compareTo, pois a comparación aí estámola facendo unha sola vez, en vez de, ao mellor, pensade como facíades en C en primeiro, que igual para comparar tiñades dun algoritmo de ordenación distintas partes onde se comparaba. Vale, aquí facémolo só unha vez. O tema da herencia, pois ven por aí. E as interfaces tamén as utilizamos para que os métodos só se declaren unha vez. Entonces, en distintas clases, saibamos como temos que invocar os métodos. Ainda que as clases sean distintas, sabemos que os métodos só teñen unha formulación, vale? Quedademos un pouco con esa idea. É un principio que cando diseñamos clases, cando diseñamos a nosa xerarquía de clases, debemos ter en conta. Que aquelo que poidamos ter repetido, pois realmente buscar a fórmula de que só o teñamos que facer unha única vez. Vale, de acordo? Esta é unha idea, pois, que ao mellor necesitades ir madurando, ir vendo exemplos, facendo vos exercicios ao mellor equivocándovos, ver outras solucións para que se vaya asentando, non? Pero é un principio un pouco xeral de toda a programación, non só orientada a obxectos, sino estruturada. Aí con isto
relacionados dous términos da programación estruturada que son cohesión e desacoplamento. Cohesión quere dicir que aquelo que este relacionado pois debera estar xunto. E desacoplamento, o que non este relacionado debera estar separado. Vale? Isto relacionado co que facíamos en programación estruturada, donde tiñamos programas que ao mellor eran moi longos, en principio facíamos unha sola función, main, facíamos unha sola función main, e despois empezamos a facer funcións máis pequenas para que cada unha só fixera unha cousa, non? Vale? E o desacoplamento, pois, son términos que están moi relacionados, pero cada un refírese a unha cousa. O que facemos agora é tratar de que, cando teñamos que facer algo, pois facelo só unha vez, incluso a definición dos métodos. Vale? Ben, pois, volvemos aquí á clase esta abstracta, figura xeométrica, donde temos esos posto en escrito que tiñamos antes representado nos diagramas UML. Vedes, isto tamén é aquí o que vemos é trasladar o que vimos sobre UML, donde podemos ver nun diagrama de clases todo como ten que quedar no código, non? É nos máis fácil ver un diagrama que ver un código. Vale? Despois vemos outro exemplo desto. Temos a implementación de algúns métodos, por exemplo, toString, e temos outros declarados como abstract, getArea ou getPerimeter. Tamén deberíamos ter aí o método pintar, e o outro método que xa non me acordo como se chamaba, que era solapa, non? Ou contiene, tal, deberíamos ter aí, declarados como abstractos, vale? Entonces, despois o que tiña eran as clases concretas, círculo, rectángulo, donde o que facía era heredar todas as implementacións que tiña dos métodos anteriores, tiña uns constructores. Nestes constructores, se vos fixades, por exemplo, no constructor de círculo, pois unha das cousas que facía é chamarse ao constructor da clase abstracta, super color fillet. Vale, unha pregunta que me facíades antes, unha clase abstracta podría ter constructor. Aquí hai un exemplo. E o motivo é ese, que aquelas variables que sexan comuns xa se fan no constructor da clase abstracta. Non repetimos código, volvemos ao de sempre. Aquelas partes comuns só las facemos unha vez. Vale? E despois temos os métodos concretos da clase de círculo que non estaban na clase abstracta, por exemplo, setRadius e getRadius. O radio é unha característica particular de círculo, vale? Entonces, isto está permitido totalmente. E o que temos que ter é a implementación tamén daqueles métodos que antes eran abstractos. Por exemplo, getArea, getPerimeter, vale? E incluso, fixadevos que temos sobrecargado o método toString. toString témolo declarado na clase figgeo, fai eso, vale? E volvémoslo a ter sobrecargado na clase círculo, donde imprimimos círculo, agora sabemos que é un círculo, é o que nos devolve o método super, vale? E na clase rectángulo, pois o mismo, temos outros constructores, temos variables particulares de rectángulo, ancho e alto, e o que facemos, pois, é ter métodos get e set para o ancho e alto, vale? Temos a implementación de getArea e getPerimeter, pois como corresponde ao rectángulo, vale? A área é igual ao alto polo ancho, e o perímetro é igual ao doble do alto máis o ancho. Dime. Sí, sí. Ben, non me lembro ben se está en Java Lang a clase Math, penso que non, está en Java Útil, non? Está en Lang? Bueno, dependendo se está no paquete Java Lang,
nese caso non necesitaríamos, se está no paquete Java útil necesitamos importala. Si, eso sempre. Vale. Si tenemos un objeto rectángulo y no hubiésemos sobrecargado el toString, si quisiéramos imprimirlo, ¿qué nos imprimiría? ¿Que tendríamos en la figura geométrica o...? Se aquí non tuviéramos sobrecargado este método toString, pois imprimiríamos o que está na clase figura geométrica. Precisamente eso é o polimorfismo. Vamos a seguir vendo sobre eso, vale? Entonces, non che contesto nada máis porque é o resto da clase sobre eso, basicamente. Ben, e precisamente vamos a ir aí tamén. Volvo para atrás. Aquí temos o método toString, que é un método, aí pon sobrescrito, eso está mal, vale? É un método sobrecargado. Vale, sobrecargado. Ahora teño dúbidas realmente. Sobrecarga, sobrescrito. Sobrecargado, este método é sobrecargado, vale? Ben, e o que fai é sácanos unha mensaxe que pon aquí temos creado el e fais invocación a métodos que están implementados na clase FigGeo. Faise chamase a color, bueno, nin a métodos, a variables color e fillet. Poderíamos poñer aquí, aí a continuación, más, e el área es más get área. ¿Por qué no? Bueno, pero no todo se marca por hacer, sí se puede hacer, pero con el toString sería llamar continuamente al super. Bueno, pero no. O que fixadevos que eu estou poñendo aí chamando a getArea, e getArea é un método que está declarado aquí, pero non está implementado. Eso pódese facer. Devolveríame. Esperad, vamos a ir vendo isto, vale? De momento xa vos creí a dúbida, agora vamos a ver como resolve en Java, vale? Precisamente este é o polimorfismo, está ligado co que me preguntaba do método toString, se non está implementado nesta clase, que implementación se utiliza, é outra forma de polimorfismo, vale? Dime. Claro, pero aquí en vez de poñer color podríamos poñer getColor, estaríase chamando a ese método dese mismo obxecto. Cando chamamos ao método toString, bueno, pois poñemos this.getArea, vale? ¿Sí? Podemos poñelo así? Vale. Entonces, aquí o que non temos claro é a que implementación se vai chamar, dado que non hai ninguna implementación deste método. Vale. Quero dicir que aquí, en vez de poñer color, se puxéramos this.getColor, aí vedolo claro, non? Non habría ningún problema. Vale, pois, veña, vamos a seguir. E temos aquí un exemplo da clase, unha clase que se chama demo de polimorfismo, onde o que facemos é chamar a un método estático, displayObject, que pasándolle dous obxectos distintos, un círculo e un rectángulo, vale? Que creamos como obxectos anónimos. Recordades esta definición de obxectos anónimos, que os obxectos que non lle asignamos a ningunha variable de tipo obxecto, é dicir, non lle damos ningún identificador. Bueno, chamamos a displayObject, e o que fai displayObject pois é chamar ao método toString desos obxectos. Vale? E que implementación de toString se utiliza? Vale?
No caso do círculo, parece que vos parece lógico que a implementación se utilice a que está en círculo, a que está en figura geométrica ou a que está en object, porque geométrica hereda de object. É dicir, 1, 2 ou 3. Cal pensades que se utiliza? A 1. Vale, pero fíxate que aquí o obxecto realmente sobre o que se está invocando o método toString non é círculo, sino que é fig.geo, que se pasa como parámetro. Estamos dicindo que ese obxecto é unha figura xeométrica, non que é un círculo, ainda que o que explicamos como círculo. Vale? Plantéxavos isto, algunha dúbida, plantéxavos isto, pensaran que se poida, a mellor está chamando o de 2. No. Bueno, cabería pensar, vale? Pero as cousas en Java son así. Como decides, o método geoToString que se executa é o que está en círculo. Vale? Se en círculo non estuvera sobrecargado o método toString, iríamos para arriba, a fig.geo. E se en fig.geo non estuvese a implementación de toString, iríamos para arriba, a object. Vale? Isto é como funciona. Ben. Agora, bueno, por tanto, cando se chame a cree o obxecto anónimo rectángulo, ese chame tamén pasará o mismo, executarase o que está aquí, bueno, en cuadrado, en rectángulo, vale? Dime. Claro. Aí, geo é unha instancia, é dicir, un obxecto da clase fig.geo. No, vémolo agora máis pouco a pouco, vale? De momento, temos claro que o que se executa son os métodos que están aquí, nas clases máis especializadas, nas clases que están máis abaixo. Agora, supoñede que o método toString, tal e como estaba aquí, que tuvese esta componente, this.getArea. Aquí, ao chamar a toString sobre círculo, dicimos que o método toString que se executa é o que está aquí na clase círculo. Entonces, nese caso, o método getArea que se utiliza será o mismo que está aquí tamén. Vale? Entonces, a área será pi por r ao cuadrado. E aquí en cuadrado o rectángulo será altura por ancho. Entonces, a dúbida que tiñades antes xa desapareceu, supoño. Porque, aínda que non está implementado na clase figura geométrica, sí que está implementado en círculo, e o que se executa é o que está en círculo. Vale? Empeza a cuadrar as cousas. Sí? Ben, vamos a seguir vendo. Vemos un pouco de teoría sobre isto do polimorfismo e despois insistimos un pouco máis e deixamos máis claro como funcionan exactamente as cousas en Java a nivel de clases abstratas, clases concretas, implementación, declaración, compilación, interpretación. Vamos a relacionar todos estos conceptos que están intrincadamente ligados entre sí, vale? Bueno, pero en canto a teoría, sí, que é o concepto, e como temos en Java, pois podemos decir que o mecanismo de herencia permite que unha subclase poida estender o contido e redefinir o comportamento dunha superclase, vale? Isto é algo que vemos nestes exemplos, e tamén permite que distintas clases implementen os métodos dunha mesma interfaz ou dunha mesma clase superior, ben abstrata ou concreta, de distintas formas. Vale? O caso do método toString ou o caso dos métodos getArea, getPerimeter. Vale? Son distintos exemplos. Nun caso estamos falando de que cambiamos a implementación en toString, en outros casos estamos falando de que lle damos unha primeira implementación. Pero finalmente é o mismo. Unha instancia o que é un obxecto dunha subclase, vale? É o mesmo concepto,
pode ser visto como unha instancia ou un obxecto de superclase, ou como a calquera das interfaces que implementa. Isto é o que vos decía antes, que das interfaces vamos a ter obxectos, vale? Se aquí tuveramos unha interfaz común a todos estos obxectos, por exemplo, podríamos ter unha interfaz que fose xirable. Xirable, é dicir, que lle damos que xiramos o obxecto, non? Ten sentido que todas estas clases sean xirables? Estas clases de figuras xeométricas? O círculo, non. E ao mellor, noutras clases nas que queremos facer xirables, eu que sei, porque non queremos que a nosa aplicación se comporte así. Por exemplo, un rombo. Un rombo, unha decisión, non queremos facer. Entón, poderíamos facer que solo algunhas delas, o círculo non, implementen esa interfaz, vale? E esta, pues, pareceme que sería a solución máis cercana e máis acorde ao que nos podemos encontrar despois na aplicación, que nos pode servir. Vale? En xirable temos un método xirar tantos grados, e aquí en cadrado damoslle unha implementación, en triángulo damoslle outra implementación. E realmente o que di esta liña é que calquera obxecto de cadrado ou de triángulo é un obxecto tamén que podemos considerar de xirable. De todas formas, despois temos outro exemplo para ver isto máis claramente, vale? E o que di a continuación está relacionado con isto. Bueno, entre tanto, aí temos a indicación, o repaso este, de que non podemos crear un obxecto dunha interface. Podemos ter un obxecto dunha interface, pero non podemos crealo, para que quede claro. E un obxecto dunha subclase pode ser utilizado en calquer sitio onde necesitemos un obxecto dunha superclase, vale? Esa é outra implicación desto. En calquera sitio onde necesitemos unha figura xeométrica, podemos utilizar un obxecto da clase cadrado, ou círculo, ou triángulo, vale? Eso é bastante lóxico con todo o que temos visto. Un pouco o tema da herencia, non ten tanto que ver co polimorfismo. Ben, como colofón a todo isto, tratando de darlle tamén unha interpretación á denominación de polimorfismo, que vos decía eso, un mismo método pode ter distintas implementacións, distintos comportamentos, distintas formas, tamén podedes ver que un mismo obxecto, pois, por exemplo, pensando na clase vehículo e no obxecto Land Rover, o Land Rover matrícula tal, podemos ver ese Land Rover como que un obxecto da clase todoterreo, pero tamén un obxecto da clase vehículo, un obxecto da clase automóvil, un obxecto da clase lavable en lavado automático, vale? Perdón, da interfaz, que a declaramos como interfaz. É dicir, ese obxecto pode presentar todas esas formas, vale? Un pouco de aí ven a denominación esta de polimorfismo. Ben, vamos a tratar de cerrar todos estes conceptos que estivemos vendo falando do que é o tipo declarado e o tipo real. Vale? Vou a facer unha tabla donde todo isto se resume. Importa vos que sigamos a clase, que terminamos un pouco antes? Se tal despois, vale? Sí? Ben. Estas son dúas cousas que nos temos que fixar tanto cando programamos, cando estamos facendo diseñando a nosa xerarquía de clases, como cando despois vamos a implementar. Vale? En Java podemos poñer as declaracións dos obxectos que sean distintas dos tipos cos que creamos eses obxectos. Por exemplo, podríamos declarar un obxecto como figura geométrica e despois asignarlle un obxecto da clase cadrado ou da clase círculo, vale? Polo que vos acabo de decir, que calquer obxecto dunha subclase é tamén un obxecto da clase superior, vale?
Entón, podemos ter algo como o que está aquí, podemos ter declarado un obxecto da clase Object e asignarlle un obxecto que creamos de calquera clase de Java, porque todas as clases de Java heredan de Object. Por exemplo, como temos aí na transparencia, de person ou de persoa. E despois podemos invocar calquer método que este definido nesa clase do tipo declarado sobre o obxecto. Por exemplo, aí, sobre o obxecto que acabamos de crear do tipo persona, invocar o método toString. A primeira pregunta que se fai é que implementación de toString se executa? A de person, según o que vemos, a que este na clase na clase que este máis abaixo na xerarquía, vale? Entón, aí a pregunta que nos fai aquí na transparencia, témola clara a resposta, sí? Seguimos para arriba, vale? Entonces, pero aquí o concepto é ter, a idea é ter claro o que o tipo declarado é o tipo real. Neste exemplo, o tipo declarado é object e o tipo real é person. Cando falamos de tipo, estou falando de clase, vale? Sí. Sí, funcionaría exactamente o mismo. Sí, seguiría funcionando. Iría á primeira implementación que encontre na xerarquía de clases, empezando polo tipo real. Vale? Pero o tema é, non vamos a falar tanto de se está máis arriba ou máis abaixo na xerarquía de clases. Vamos a falar de tipo declarado e tipo real. Vale? Entonces, como formulación xeral desto de que implementación se executa, pois o que aquí temos na transparencia unha definición xenérica, é dicir, se unha clase hereda de outra, esta de outra, esta de outra, esta de outra, o método, a implementación do método que se pide executar, empezas a buscar pola clase que está máis abaixo na xerarquía, a que é máis especializada, e vamos cara arriba buscando. A primeira que se atope é que se execute, vale? Eso é o que vimos. E aquí, pois vamos a empezar a falar do que a máquina virtual Java, como se compila e interpretan os programas en Java. Sabedes que os programas son compilados e interpretados, non? Non é que teñamos unha execución en Java, vale? Ainda que moitas veces nos sale máis cómodo falar de execución, pois en Java non temos unha execución, vale? Entonces, estes dos conceptos, tipo declarado e tipo real, realmente teñen a súa implicación no que na compilación e na execución. Perdón, xa poñía mal, interpretación. O tipo declarado tense en conta durante a compilación dos programas. Non como no exemplo anterior, chamamos ao método toString, na compilación eu vou ver se no tipo declarado está, ao menos declarado, o método toString. En Object está declarado o método toString? Vale, entón si me vai a compilar ben. E na interpretación o que se busca é o tipo real. Cal é o tipo real da clase do obxecto mi objeto? É person. Entonces a implementación que se vai a utilizar na interpretación é a que está no obxecto person. Perdón, na clase person. Correcto? Entonces, tipo declarado, compilación, tipo real durante a interpretación. Vale.
e vamos a pasar a ver o que é o concepto de enlazado dinámico, vale? Que é o que subxace, está debaixo de todo isto do polimorfismo. Cando compilamos, o que fai o compilador é unha operación que se denomina method matching, casamento de métodos. É dicir, o compilador ve que sobre un obxecto se invoca a un método. O compilador non vai a buscar a implementación, pero vai a ver se ese método está declarado. É dicir, na clase object existe o método toString? Sí. Entonces, deixa seguir. Na interpretación, o que se fai é outra operación que se conoce como binding. Method binding. Este é o enlazado do método. Pensade na interpretación, o que se fai é buscar o código e execútase. Ben, iso é o que se fai realmente. En inglés o nome é binding, enlazado, é a traducción máis directa, e o que se fai é buscar cal é o código. Claro, o que se di en Java é que Java ten un tipo de method binding que se conoce como dinámico, dynamic ou late. É dicir, retrasado, tarde, late binding. Vale? Estas son as denominacións en inglés que se vades por aí as descripcións das APIs ou en libros en inglés, os vades a topar. O que significa é eso, que a implementación do método búscase no momento en que se vai interpretar. Vale? Entonces, cando se compila, non se comproba cal é o código exacto, cales son as instruccións. Vese solo se os métodos están declarados. Podemos decir, vemos a nivel de interfaz, que interfaz presenta. E cando se interpreta, aí é cando buscamos o código. Vale? Dime. Sí, por eso puxen así. Está relacionado co tipo declarado e co tipo real. É dicir, o method matching faise sobre os tipos declarados, pero o method binding faise sobre os tipos reais. Vale. Vamos ver con exemplos, vale? Aquí teño un código. Cando vexades así un código que ten varias clases e varias relacións de xerarquía entre sí, o mellor é escribilo rapidamente, representarlo como un diagrama UML, vale? Porque sempre nos vamos a enterar mellor do que temos. Bueno, aquí temos un programa, unha clase de polimorfismo que ten unha parte, un programa main, static void main, que se vai a executar. E despois temos outro método estático que se chama M, e temos outras clases, non? Temos unha clase graduate student que estende a student, unha clase student que estende a person, e unha clase person que estende a object. Vale, pois empezamos por object. Temos person, que estende. Temos student, que estende e que sobre carga o método toString. E temos a clase person, perdón, a clase graduate student, que
estou pensando que lo levo dito toda a clase, está grabado, que é sobreescritura, realmente o que facemos é sobrecarga é o outro, vale? Son contrarios. Sobreescritura é que teñen exactamente os mesmos parámetros de entrada e de saída, e sobrecarga é si cando lle damos distintos parámetros de entrada, vale? Xusto ao contrario. Entón, aquí sí que estamos sobreescribindo, a transparencia sí que estaba ben, vale? Sobreescritura porque volvemos a escribir o código, e sobrecarga porque temos variantes dese método. Vale, perdonad. Ben, temos esta xerarquía. Entonces, aquí, o que facemos primeiro é chamar ao método M, do que o único que facemos é imprimir por pantalla o resultado de toString, vale? Primeiro, un obxecto abstracto da clase GraduateStudent. E fixadevos, cando chamamos ao método M, o tipo declarado do obxecto que se vai executar, cal é? Object, vale? O tipo declarado é object. Polo tanto, o tipo declarado aquí é object, e durante a compilación o method matching vai a funcionar ben, porque na clase object pois existe un método toString ao que chamamos, vale? Entonces, cando chamamos a primeira vez cun obxecto da clase GraduateStudent, a compilación faise ben, e a execución que vai a sacar por pantalla? O do student, porque é o primeiro sitio onde encontramos a implementación, vale? Entonces, durante a execución, o tipo real, nese caso, é GraduateStudent, empezaríamos a buscar aquí. Aquí non está o toString, aquí sí, executamos isto. A segunda vez, pasamos con newStudent. Con newStudent, temos o tipo real do obxecto é student. Entonces, cando se imprima, imprimirase este método, esta implementación. No terceiro caso, person. En person non temos implementación. O tipo real é person. Pois buscarémola arriba, vale? Bueno, non temos máis. Se tuveramos object, pois o que imprimiríamos sería o que está en object, a implementación que está en object. Entonces, isto queda claro, non? Perdón? Sí, certo. Temos aí que sobrescriben. Sí. Correcto, vale? Non me fixara. Temos esas dúas sobrescrituras. Entonces, cando executamos a liña M new person, a implementación que se executa é que está aquí na clase person, vale? Que sería persona, devolvería persona. Correcto? Entonces, isto é sinxelo, non? Ben, aquí... Entonces, teríamos que ter sobrecargado o método M. Teríamos que ter un public static void M, person X, public static void M, student X, public static void M, graduate student X. Teríamos que ter 4 veces ese método, cada unha das veces co parámetro do tipo que fose, vale? En ese caso sí que se executaría 4 métodos distintos, cada vez que chamásemos un método distinto, vale? Aí sí estaríamos facendo unha sobrecarga, temos tipos distintos. Sí, o tipo real é object, sí, nese caso sí. Vale, o que ten o intérprete de Java sabe cal é o tipo real. Ben, aquí teño unha transparencia sobre isto do que é o method matching e o method binding. O method matching é buscar a asignatura dos métodos, o que é a declaración do método, non a implementación. E o method binding, pois buscamos a implementación. E un faise durante o tempo de compilación e outro durante o tempo de interpretación. É algo moi común decir tempo de execución, vale?
pero realmente, falando con propiedade, o que se fai é interpretar en Java, vale? Ben, bueno, temos visto este tipo declarado, tipo real. Hai outro concepto que está relacionado con isto, que é o tema dos bindings. En programación en C, perdón, dos castings. En programación en C xa vimos o casting cando intentábamos convertir un enteiro nun real. Vale, falábamos entonces que se facía un cast. Un cast ven a ser como unha conversión, vale? Convertimos noutra forma. En Java, nas prácticas, xa temos utilizado isto do casting, vale, algunhas veces, e que o que nos leva é que dentro da xerarquía de clases, unhas clases que estenden a outras ou que implementan interfaces, o que podemos é facer convertir o tipo declarado que pase de ser un a ser outro, vale? Vale. Vamos a velo, por exemplo, temos aquí esta xerarquía de clases e eu podo ter un obxecto da clase graduate student. Podo declarar graduate student M, vale? E despois o que pode facer é facer, por exemplo, student S igual a M. É dicir, o obxecto S doulle o mesmo valor que teño no obxecto M. Isto realmente, aquí o que estou facendo é un cambio do tipo declarado. Vale? Antes o tipo declarado de M era graduate student, ahora o tipo declarado de S é student. Os dous apuntan ao mesmo obxecto. O obxecto real, o tipo real é o mismo, pero teñen outro tipo declarado. Realmente aquí, se fago isto podese facer de forma implícita, pero de forma explícita necesitaría de poñer aquí student. É dicir, este é facer o casting, darlle outra forma, vale? Cando o casting se fai dunha tipo declarado, dunha clase máis especializada a unha clase máis concreta, o que se denomina como app casting, podo facer de forma implícita, como facía aquí. Non necesito facer explícito o casting, vale? Porque sempre se pode facer. En cambio, tamén podo facer o casting ao revés, o que se denomina downcasting. É dicir, un tipo declarado máis xeral, trasladalo, convertilo nun tipo máis especializado. É dicir, aquí podería volver a facer graduate student N igual a, pois teria que poñer, sigo por aquí, graduate student S. Espera un momento. Isto, neste caso, pódese facer porque sabemos que o tipo real é graduate student. Si o tipo real non fora graduate student, se fora, por exemplo, student solo, aquí daríanos un error no tempo de interpretación. Vale? En principio, na compilación non habría problema, isto en teoría, porque se vades a Eclipse, probablemente lo detecte como un error, vale? Pero Eclipse xa vedes que ten moitas facilidades, non? Pero no tempo de compilación poida que non dera ningún problema, pero no tempo de interpretación, execución, sí teríamos problemas, vale? Entonces, o upcasting sempre se pode facer, podese deixar implícito, o downcasting non sempre se pode facer, e hai no que facer explícito sempre, vale? Alguna pregunta agora? No,
porque o tipo real sigue sendo o mismo. O que perdes durante a compilación, ao mellor, é a posibilidade de invocar a métodos. Por exemplo, se pensamos en figura xeométrica, en círculo, pois non poderíamos invocar o método setRadio ou getRadio, porque a nivel do tipo declarado non están. Pero a nivel de implementación o tipo real sigue sendo o mismo. Vale, entonces, despois, se volvemos a convertir en círculo, sí poderíamos volver a chamar os métodos getRadio e setRadio. Dime. N distinto de M, ¿vale? N, bueno, si quieres poño A, mellor, ¿vale? Igual a, entre paréntesis, graduate student, S é o obxecto declarado, vale, está un pouco todo relacionado. ¿Sí? Del upcasting. Pois poder, volvemos aquí, partes comuns, poder tratar obxectos que son distintos como dun mismo tipo. Fixadevos no exemplo da pizarra virtual, esta aplicación na que podemos pintar. Eu aí tiña que manexar todos os obxectos que están pintados na pizarra estaban dentro dunha lista. Esa lista non podo declarar como que ten obxectos de tipo círculo ou obxectos de tipo rectángulo, porque normalmente vou ter obxectos de distinto tipo. Pode declarar que ten obxectos de tipo figura xeométrica. Da clase abstracta figura xeométrica. Así todos os obxectos son desa clase. Se eu quero, por exemplo, cambiarlle o color a todos os obxectos, podo invocar o método setColor sobre obxectos da clase FigGeo. Non necesito ir convertindo, facer o downcasting de graduate para círculo, para rectángulo, tal. Podo facer sobre esa clase, vale? Pero y después si quieres trabajar con ellos de nuevo, tienes que hacer todos los downs de nuevo. No. Vamos a ver outro exemplo, penso que xa vai a quedar máis claro. Non necesitamos a facer todos, necesitas facer os downs se queres cambiar o radio ou se queres cambiar o ancho ou alto, pero todos os métodos que sean comuns non necesitas cambialos porque os métodos que se van a invocar van a ser os dos tipos reais. Precisamente todo isto está pensado para que non teñamos que facer esos cambios. Todos estes problemas que vedes, pois está diseñado así para que non haxa que facer esos cambios. Co cal non sexa máis fácil programar. Por exemplo, no proxecto que estades facendo, pois se utilizades ben a declaración de definición de interfaces e tal, pois igual tendes ventaxas respecto a se non facedes, non? Sabendo que internamente Java traballa deste xeito. Vale. Ben, relacionado con isto do downcasting, co upcasting, ben, aquí tendes a transparencia onde se explica, está o operador instance of. Lembro-vos, instance of é un operador, igual que temos operador suma, multiplicación, división, é un operador. É o que nos di é se o tipo real de un obxecto é unha clase, vale? Non nos fala do tipo declarado. O que vamos a ver se o tipo real é dunha clase, tendo en conta que a xerarquía de obxectos, e que vos decía, calquer tipo real de graduate student, se lle preguntamos is instance of graduate student? Sí. Pero se preguntamos, is instance of student? Sí, tamén. Instance of person? Sí, tamén. Instance of object? Sí, tamén. Vale? É instancia de todas esas clases que ten por riba. E se houbera por aquí algunha interfaz que person implemente comparable. Instance of comparable? Sí. Vale? Entonces, ¿qué? Efectivamente. Se temos un obxecto tipo real person,
non é instancia de graduate student, vale? Para baixo non sempre se cumple, por eso nos downcasting hai que comprobar primeiro se é instancia de, entonces podemos facer o downcasting, senón non, e darános, se intentamos darános un error en compilación, perdón, en interpretación. Ben, vamos a ver outro exemplo, aquí, volvendo ao círculo e ao rectángulo, aquí fálase de facer un casting a unha clase abstracta, vale? Neste caso, o que temos é, creamos dous obxectos, un círculo e un rectángulo. Os tipos declarados destes obxectos son object. Insisto moito nesto, fixádevos no que pasamos como parámetro, porque ese é o tipo declarado, e ten a súa importancia. Por qué? Porque dentro destes métodos só poderemos invocar a métodos que estén declarados na clase object. Vale? Poderemos chamar a toString e tal, pero non podemos chamar a getRadio, setRadio, de acordo? Nin poderemos chamar a métodos de getArea, getPerimeter, porque na clase object non están declarados. Non, nin en que o tipo real, porque no que é na declaración non están declarados, por tanto na compilación non vamos a topar. Vale? Entón aquí o que temos na transparencia é que o primeiro que facemos é comprobamos se o obxecto que pasamos se é da clase círculo, entonces o que sabemos é que podemos facer un casting a círculo dese obxecto. É o que se fai aí. O primeiro system.out.println, o que nos escribe el color del círculo es, facemos o casting a figura geométrica do obxecto, e chamamos ao método que queremos, getColor. Vale? Porque en figura geométrica sí que está declarado e incluso implementado o método getColor. Recordadevos. Agora, non se fai exactamente así, senón que se poñemos uns paréntesis porque o operador punto, é dicir, o operador método de é máis prioritario que o operador casting, vale? Casting tamén é un operador. Entonces, o operador punto é máis prioritario que o operador casting. O primeiro que temos que facer é dicirlle que object, o seu tipo declarado é figeo, para que sepa que durante a compilación en figeo temos o método getColor. Vale? E tamén poderían, neste caso, entón, estamos convertindo un obxecto a un tipo abstracto, a unha clase abstracta, vale? E podemos invocar métodos sobre as clases abstractas. ¿Se podría hacer lo mismo con las interfaces? Sí, vemos ahora outro exemplo, vale? Despois temos un exemplo con interfaces. Se queremos invocar o método getRadio na clase abstracta figeo, non temos ese método declarado. Por tanto, teremos que convertir o obxecto agora a clase círculo, onde este declarado. Vale? Como comprobamos antes que este obxecto era da clase círculo, facémolo sin problemas. De acordo? Vamos a ver o que decía agora de facer isto mismo, pero con interfaces. Aquí temos outro código na transparencia, donde temos un conxunto de interfaces. Ben, como fixemos antes, cando vexades un código así, tratades pois, de representar nun diagrama UML que é o que temos aí no código, vale? Vámonos a entender moito mellor. Ben, aquí temos primeiro unha clase que se chama tsedible, que ten un método main, que é o que se vai executar, e despois temos unha clase animal, unha clase chicken, polo, unha clase tigre, unha clase abstracta froita, unha clase apple, unha clase orange, e temos por aí unha interfaz que se chama edible. Edible quere decir que se pode comer, consumible, vale? Ven a decir eso. E ten un método abstracto que é como se come, vale? Entonces temos por un lado
unha interfaz edible, temos unha clase animal que non estende de nada, por tanto, estende de object. E de animal temos dúas subclases, chicken e tiger. Vale? E temos por outro lado a clase fruit, temos por aquí orange e apple. Temos que a clase edible ten un método que é how to eat, que nos devolve un string, simplemente. Vale, eso marcaríamoslo poñendo aquí 2 puntos, string. Correcto? E dicimos que algunhas destas clases, según o que temos aí, implementan edible e non. Por exemplo, chicken estende animal e implementa edible. Por tanto, vamos a representar así. Intento facer as liñas punteadas, que significa que se implementa unha interfaz, non? E despois, fruit tamén implementa edible, non? Ben, entón, isto represéntanos o que temos aí no código. No código, a continuación, dinos que temos unha array de obxectos, fixadevos, unha array de obxectos sin utilizar clase ninguna do JCF, directamente un object e nese array metemos un obxecto da clase tiger, un obxecto da clase chicken, un obxecto da clase apple e nada máis. Vale, temos un tigre, un polo e unha apple. Non temos orange, non nos vai a ser significativo. Vale? Entón, cal é o tipo declarado? Vou poñer aquí, así. Cal é o tipo declarado deses 3 obxectos? O tipo declarado é object. No array están como obxectos da clase object. E o tipo real? Pois nun caso tiger, noutro chicken, noutro apple. Vale? Entonces, para empezar, fixadevos nesas cousas. Cal é o tipo declarado, cal é o tipo real, cando pasedes parámetros, ao mellor o parámetro que se recíbese noutro tipo declarado distinto ao real. Vale, estas cousas hai que fixarse. Lembradevos da clase equals, do método equals, perdón, do método compareTo, o que lle pasamos un tipo declarado object, vale? Realmente aí o que se fai é un casting, un upcasting. Vedes que é implícito, pero estáse facendo, vale? Entón aquí a continuación recórrese os obxectos que están neste array e compróbase se o obxecto implementa a interfaz edible. O que se fai realmente é, pregúntase, se o obxecto número 1 é instancia de edible. De aquí ven o que vos decía que un obxecto realmente é un obxecto que representa calquera interfaz, clase abstracta que haxa por encima, vale? Entonces, estes obxectos sí que son instancias, algúns de edible e outras non. Por exemplo, se collemos o primeiro obxecto, tiger instance of edible, non, porque tiger non implementa edible. Entonces, vamos a subir, vamos a seguir por seguinte obxecto. O seguinte obxecto é chicken. Chicken
É unha instancia de edible? Sí. Entonces, o que facemos aí no código é chamar ao método howToIt sobre ese obxecto convertido non en chicken, sino en edible. Bueno, aí falamos de objects. Podo chamar ao método howToIt sobre ese obxecto con ese casting? Non se ve. Pois un pouco difícil. O que fago é poñer o que está no código. O que non se ve é o que está aquí na pantalla. Pois é o mesmo que está no código. O que vos quería decir que podemos chamar a este método howToIt porque na interfaz edible está declarado, aínda que non está implementado, pero non hai ningún problema porque cando se vai a executar, vais a executar sobre o tipo real deste obxecto, neste caso de chicken. En chicken sí que está implementado. Vale? Despois temos sobre Apple, e Apple tamén é unha instancia de edible, e por tanto se vai a executar co que haxa implementado na clase Apple. Vale? Dime. Si, por ejemplo, en el array que tenemos, quitásemos tigre y en vez de lo declarásemos con un tipo declarado edible. Perfecto. Funcionaría sin problemas. E non faría falta facer casting ningún, certo? Vale? Entonces, mirad, fixemos un array de obxectos dunha interfaz. Ainda que non podemos crear obxectos dunha interfaz, sí que podemos ter eso. Se meteramos o tigre, daría error, porque tigre non implementa, a nivel de declaración, o tigre non implementa esa interfaz. Aunque despois hiciéramos aquí instancias. Sí, daría error en tempo de compilación. Vale? Realmente hai que ter claro que hai esta diferencia, esta distinción. En tempo de compilación vense os tipos declarados, compróbanse, o method matching. En tempo de execución traballamos cos tipos reais, execúntanse os métodos, as implementacións reais, empezando sempre por o tipo real, buscando as implementacións nas clases dos tipos reais e indo hacia arriba. Vale? E nada máis. Con isto termina esta clase de polimorfismo, quedándonos para ver conceptos relacionados co casting e cos xenéricos. Co casting, pois temos que ver un tema que se chama bossing e unbossing, que é convertir non de un obxecto a outro, non dun tipo a outro, sino dun tipo primitivo a unha clase wrapper. O que facíamos con integer, int, vale? O que facíamos con character, char. Vale, eso vemos a semana que ven, e máis o dos xenéricos, que foi o que vimos no tema do Java Collection Framework. Vale? Ben, pois rematamos a clase, aquí deixaremos de gravar, metendo da metedura de pata que fixen aí que sobre a escritura, sobre a carga, vale, é un pequeno lío, sobre escritura volver a escribir o código, por tanto é o que facemos en toString, sobre carga, e ter máis métodos con outros parámetros. Cuando se hace cuando haces un objeto y le declaras las generadoras una vacía y otra con parámetros, Eso é unha sobrecarga. Sí. Podemos facer sobrecarga de constructores, podemos facer sobrecarga de métodos. En Java, noutra linguaxe de programación, hai sobrecarga de operadores. O operador suma, recordadevos, falábamos de sobrecargar o operador suma. Cando traballa con enteiros ou reales, con números, funciona como unha suma. Cando traballa con strings, funciona como concatenación. Vale? Entonces, é a mesma idea. O mesmo método, o mesmo operador, o mesmo constructor, pero con distintos parámetros ou distinto tipo de parámetros. Entonces fai cousas distintas. E está relacionado con isto do polimorfismo, en canto a que
Bueno, é o mismo, a mesma denominación, pero dependendo que se fai cousas distintas, non? Vale. O difícil aquí non é tanto entender isto, senón como cando teñades que afrontarvos algún problema, tipo proxecto, saber utilizar isto no vosso beneficio como programadores, é dicir, para que vos leve menos traballo programar, e despois se tendes que facer cambios, pois que seja máis sinxelo. Como norma xeral, o que vos debedes de tratar é de reflexar no voso programa o que é a realidade. Por exemplo, no que estades facendo de becarios, alumnos, profesores, pois un alumno, un becario é unha subclase de alumno, non? Pois iso debe ser unha relación de herencia, non? Un alumno un becario estende a alumno, pero ao mesmo tempo, becario e profesor comparten unha serie de características comuns. Pois eso, en vez de modelalo ou de programalo por separado, é dicir, repetindo o código, pois hai que buscar unha solución, a través dunha interfaz, a mellor, que nos permita ter o que sean as partes comuns só unha vez. Que partes comuns ten? Pois a mellor non lembro ben, pero está o tema de asignar aula, ¿no? Docencia. Pois eso pode ir por aí, vale? Cando visades ahora cos profesores de prácticas. Bueno, a clase terminou, ahora se queredes algunha pregunta así particular, pois vémola. Un pouco cando falamos do Java Collection Framework, das clases do Java Collection Framework, por exemplo, que teñamos un array list e indicábamos que era de strings ou de persoas. Eso son os xenéricos e o que facemos aí é parametrizar esas clases para que traballen con obxectos dun tipo determinado. Bueno, está tamén relacionado con isto do polimorfismo, vale? Ben, a programación orientada a obxectos ten tres pilares fundamentales, fálase de tres pilares. Por un lado, falamos da encapsulación, vale? A encapsulación caracterízase porque vamos a ter variables que podemos declarar como privadas ou protegidas a nivel de paquete, ¿no? Ou públicas. Desa forma, conseguimos que esas variables ou eses métodos só poden ser accedidas desde certas clases e non desde outra, ¿no? Con isto que conseguimos ao final, o que se busca é tratar de simplificar o código, de forma que saibamos que certas variables ou que certos métodos só poidan ser modificados desde certas clases, vale? Outra dos pilares da programación orientada a obxectos é o tema da herencia. Vale, a herencia fai referencia a que podemos ter unhas clases de máis alto nivel, máis abstractas, das que heredan ou especializan outras clases máis concretas e nese proceso de herencia pois van cousa, non? Ou podíades ter implementado outras clases sobreescribindo o método toString e faría outras cousas, vale? Pois a idea do polimorfismo non é máis que esa, que o mismo método que ten o mismo nome, os mismos parámetros de entrada, os mismos parámetros de saída, a hora de invocalo en distintos obxectos, fai distintas cousas. Vale, por iso vende poli, vende moitas, morfo, formas, non? Hai dous términos relacionados co do polimorfismo que son sobre a sobreescritura ou a sobrecarga de métodos.
A sobreescritura refírese a que temos o mismo método, pero con distintos parámetros. Vale? E a sobrecarga, que é o que facemos realmente no método toString, é ter o mismo método, cos mismos parámetros, pero con unha implementación distinta. Vale? Son dúas formas distintas de volver a utilizar un método, e o que facemos no polimorfismo é sobrecarga. Vale? Sobrecarga de métodos. O mismo método, cos mismos parámetros de entrada, cos mismos parámetros de saída, volvémolo a redefinir. Redefinimos a implementación, que é o que fai. En vez de sacar unha mensaxe co nome da clase e o hashcode, pois sacamos unha mensaxe que a idade da persona, o nome da persoa, etc. ¿No? Dime. Entonces, la sobreescritura no es una forma de polimorfismo. No. Bueno, pois ben. Vamos a empezar, entonces, co tema do polimorfismo. Vale? Este tema é unha das partes importantes da programación orientada a obxectos. Vamos a ver estas cuestións. Repito, é unha das partes importantes da programación orientada a obxectos. Hai outros, este tema está relacionado con outros que tendes visto ou que temos visto hasta agora, como son a herencia, clases abstractas, interfaces, clases concretas. Está relacionado moito con este tema. Entonces, ao principio da clase vou ir facendo un repaso de isto e precisando algúns conceptos que son moi relevantes de cara ao polimorfismo. E despois entraremos a ver que é o polimorfismo, que en sí mismo é un concepto que en Java se desenvolve dunha forma, vale? Pero o importante quizás é o concepto e saber como en Java se desenvolve. E ben, relacionado co polimorfismo, veremos o que é o matching dos métodos, o binding dos métodos, que é cada unha desas cousas, que son as partes claves de como se desenvolve o polimorfismo en Java. E despois, como a última parte deste tema, un pouco relacionado, non é directamente polimorfismo, pero está relacionado as cuestións de casting e de boxing, que son conceptos de conversión de obxectos dunha clase a obxectos doutra ou de tipos primitivos a obxectos de clases wrapper, as clases integer, character, etc. Vale? Vamos a empezar, entón, bueno, por último temos aí o tema dos genéricos, que vimos ter a súa disposición as mesmas variables e os mesmos métodos. Vale? E o terceiro pilar da programación orientada a obxectos é o polimorfismo. Ben, víchedes os dous primeiros, víchedelos en código, e estou vos falando un pouco do concepto en sí mismo, non? Encapsulación, poder ter encerrado, herencia, poder especializar, copiamos ou quedámonos con partes comuns e detallamos outras partes. Isto é conceptual en Java, faise dunha forma, non? Pero hai outras linguaxes de programación orientadas a obxectos, C++, por exemplo, que o fai de outra forma e sigue sendo orientado a obxectos. Vale? Quero distinguir entre o concepto e a implementación, non? E o concepto é ese. O concepto do polimorfismo é que dous obxectos poden ter o mismo método, pero ese método que se chama igual, que ten os mesmos parámetros, fan cousas distintas en cada un dos métodos. Vale? Este é conceptualmente a idea do polimorfismo, ter os mesmos métodos, pero dependendo do obxecto co que se traballe, fan o resultado de invocar ese método en distintos obxectos é distinto. Co que levades visto, xa hai un exemplo claro de polimorfismo, é o método toString. Vale? O método toString está na clase Object.
Na clase Object, o método toString fai imprime a clase de obxecto e o hash code do obxecto, non? En cambio, vos implementachedes clases como persoa, donde sobreescribíades ese método e facía outra non tan clara como a sobrecarga. Vale, veremos, ao mellor poderíamoslo relacionar, pero o que é directamente o polimorfismo está relacionado coa sobrecarga. Un exemplo de sobreescritura, cal sería? Porque sobrecarga é, por exemplo, o toString. Sí. E de sobreescritura que cambian os parámetros. Por exemplo, hai outro dos métodos que vimos en prácticas que é equals. Equals devólvenos un booleano, un tipo primitivo booleano, e pasábamoslle un obxecto da clase Object. E penso que en persoa, na clase persoa, sobrecargamos este método. Sobrecargarlo sería ter esta mesma declaración do método. Sobreescribir era un exemplo do que facíamos. Que é pasarlle outro tipo de parámetro. Vale? Neste caso estaríamos sobreescribindo, non sobrecargando. E xa vimos en prácticas, nalgúns casos, non sei se vos pasou, que isto tiña implicación, porque despois os métodos que hai na clase collections para ordenar ou para ver se existe dentro de un array list un elemento desa clase, con este método sí funciona, pero con este non. Vale?